Punto 10º, moción do BNG sobre o transporte público. Voceiro do BNG ten a palabra. Grazas. Esta moción que traemos a instancia da nosa organización xuvenil trata de poñar de manifesto as dificultades adicionais que un colectivo específico como a da mocidade ten a hora de moverse. Xa non seremos ambiciosos polo noso municipio, pola nosa comarca para atender as súas necesidades, non? Quero dicir, xa temos diagnosticado e debatido moitas veces neste salón as carencias do transporte colectivo na nosa comarca e no noso entorno inmediato, na área metropolitana da Coruña, a saturación das estradas, a carencia de liñas e frecuencias, máis que liñas, de transporte colectivo por estrada acaídas ás necesidades actuais da poboación ou a ausencia clamorosa dun ferrocarril de proximidades cando temos o máis gravoso do investimento que é o trazado, as liñas férreas e as estacións, feito, non como isto non redunda nun beneficio para a poboación que pagou todas estas infraestructuras, en definitiva. Entón, xa digo, todas estas carencias que nos afectan a todas, dun xeito especial repercuten na mocidade pola súa limitación de recursos, pola súa situación vital e social, non? Entón, efectivamente, temos, sin sairmos do noso entorno, municipios que non teñen comunicación entre as distintas entidades de población que o compoñen, sin ir máis lonxe o noso. Temos que non se articulou desde que se suprimiu o Noitebús por parte da Xunta de Galiza ningunha alternativa de transporte público nocturno. Isto é relevante para reducir a siniestralidade no tráfico relacionado de algún xeito co lecer nocturno, coa movida, mas tamén é relevante para reducir outro tipo de tránsito vinculado a traballos en horario nocturno, emerxencias sanitarias, etc., que poden estar perfectamente atendidos tamén por un transporte deste estilo. Xa digo, despois o tema do transporte de ferrocarril de proximidade, temos unha liña, dúas liñas, a Coruña Betanzos Ferrol e a Coruña Lugo Palencia, pasa pola estación do norte, comunica media comarca, ten mesmo apeadeiro na parroquia de Requián, que podía ser utilizado para retirar vehículos de todas as estradas, e as temos caendo e sin unha política decidida de recuperación de mobilidade vinculada ao tren de proximidades. Isto sería especialmente interesante para a mocidade, dado que hai un apeadeiro no propio campus del Viña que ten unhas cifras de utilización últimamente bastante discretas, precisamente pola falta de frecuencias nunha liña que, insisto, xa está botada e que non require ningún tipo de investimento máis que poñer a circular os convoios, non? E cando é isto, obviamente tamén falta información actualizada nas propias paradas, sexa en formato papel ou traendo a este século con formatos digitais de máis doada actualización, información actualizada no peto, nunha aplicación que se pode facer por pouco custo para ter nos móviles, e unha política de mobilidade, en todo caso, sustentável, adoptando as medidas que fai falta para remover, xa digo, o problema adicional que ten a mocidade con respecto a outros colectivos para poder moverse polo territorio, insisto, para atender as súas necesidades. Entón, os acordos que nos propoñen desde Galiza Nova e que traslado son instar a Xunta de Galiza a pôr en marchas unha liña de transporte ferroviario de proximidades na liña Coruña Betanzos Ferrol, pedindo ao Estado transferencia de fondos e medios para poñer en marcha un operador público galego que dé este servizo, e instar a Xunta a recuperar o Noitebús como alternativa de transporte colectivo nocturno, e logo pedirlle ao goberno local que tome unha serie de medidas de millora do transporte público colectivo, como comunicar as diversas parroquias do noso municipio coa cidade, atendendo especialmente horarios críticos como fins de semana e horario nocturno, poñer en marcha o sistema de información de horarios, frecuencias e rutas dos distintos transportes públicos, de maneira que se poida ter toda a información e alternativas para moverse, poñer en marcha unha liña de bolsas de mobilidade para a mocidade, propor ao Consorcio das Mariñas, a área metropolitana e máis os concellos da nosa comarca, poñer en marcha políticas comuns de transporte público, atendendo precisamente as dificultades adicionais que a mocidade como colectivo atopa para se mover. E para todo isto, obviamente, facultar a alcaldía ou a concellera en quen delegue a levar o cumprimento destes acordos. Máis nada. Voceiro de Betanzos en Común. Grazas, señora alcaldesa. Na área metropolitana da Coruña, igual que en outras
que hai a nivel de toda España, é vital, evidentemente, o transporte público. Aquí botas en falta moito a combinación de horarios e por aí hai sitios como en Barcelona ou mesmo xa índonos a Berlín e sitios así, nada ten que ver con isto, lóxicamente, pero ali hai un billete único, unha tarxeta única na que mensualmente cunha cantidade se pode coller tanto buses como trenes como metro en algúns casos, non? Se queremos vertebrar o que é a área metropolitana, o fundamental é o transporte público. Lóxicamente, hai que empuxar por el. Isto ven con unha visión máis local, que vémola correcta e boa, sobre todo no tema da noite, digamos. A hora de desplazamentos da xente nova pola noite, si se pudera dende o Concello empuxar a posibilidade desa comunicación entre parroquias, porque entendemos que de día hai unha comunicación, non sei se suficiente, pero creemos que sí, polo menos hasta onde pudemos mirar, hai unha frecuencia bastante boa de autobuses desde as diferentes parroquias ao propio Betanzos, pero sí que podría ser interesante o feito de que eso se pudera trasladar ao horario nocturno, de alguna maneira. Ao mellor é custoso e complicado, pero, bueno, para non estenderme, vémolo positivo e vamos a votar favorablemente. Voceiro de Betanzos Ben, Novo. mocións como esta xa teñen vido a pleno moitas veces e a situación cada vez vai a peor, non? Seguimos apostando por facer inversións en infraestructuras para autos, que moitas veces cando remata a obra os 5 anos xa queda pequena ampliación ou a reforma, mentres deixamos esmorecer o tren para xustificar algún día a súa morte, non? Porque para aniquilar algo primeiro hai que facer que sexa inútil, e iso estáse a facer coas líneas secundarias como a nosa. Neste domingo, aínda mesmamente, aínda houbo unha protesta en Betanzos organizada pola Plataforma pola Defensa do Tren de A Coruña e as Mariñas, falaron claro, non? A línea ferroviaria leva casi 100 anos sen reformar, e para facer unha comparativa, entendelo, podemos facer unha comparativa de dous traxetos, non? A Coruña-Ferrol. A Coruña-Ferrol hoxe en día leva hora e 20, o mismo que leva a Coruña-Vigo. A diferencia é que a Coruña-Ferrol son 69 km e a Coruña-Vigo son 180. No. Cun exemplo de proximidade vale máis que 1000 palabras para explicarlo. A moción terá o noso apoio, nada máis e moitas grazas. Voceiro do Grupo Gracias, Popular. señora alcaldesa. Ben, xa noutros plenos que se había debatido estes puntos xa habíamos votado favorablemente. Obviamente, hoxe pois vamos a apoiar a moción. O único que lle pediríamos era, se considera o propoñente da moción, incluir un punto a maiores no acordo, no primeiro acordo. Sería como terceiro punto, e ese terceiro acordo dentro do primeiro, que establece sería impulsar medidas que favorezcan a mobilidade segura dos nosos xóvenes nos momentos de ocio e que se adapten ás súas demandas e necesidades reais co fin de que resulten operativas e atractivas a hora de planificar os seus desplazamentos polo municipio nas súas xornadas de ocio. Explico brevemente a que ven este acordo. Non é retirar ningún outro acordo, senón que é incluir este, porque como moitos dos que estamos aquí sabredes, con respecto ao Noitebús, que é un servicio que en certos municipios funciona perfectamente, pero tamén sabemos que en moitos sitios é excesivamente deficitario porque casi prácticamente non se cubre. Entonces, con este acordo o que intentamos é que a maiores, no caso de que nun municipio non poda funcionar o Noitebús, intentar que se plantexe desde a Xunta outras posibilidades, como podría ser, como se valorou xa en algún momento, a firma cun convenio a varias bandas, FEGAN, municipio, Xunta, co colectivo, co Federación de taxistas, e intentar, pois, donde eses municipios non haxa o número suficiente de xóvenes para utilizar este servicio, pois que podan ter outra posibilidade con outro colectivo, non? É simplemente ampliar ese acordo, manter evidentemente o de Noitebús, nos parece correcto, e a maiores, pois, que se impulsen outra serie de medidas onde este tipo de servicio de Noitebús non poda funcionar co bus. De momento nada máis e moitas gracias.
Voceiro do Grupo de Goberno. Este asunto do transporte, tanto vía carretera, vía estrada, como vía ferrocarril, é outro dos asuntos que con certa frecuencia veñen ao pleno, porque é outro dos asuntos que é relevante de cara á mobilidade e de cara á eficacia en canto aos horarios e a chegar dunha forma fácil e ao mesmo tempo sin ter que utilizar o vehículo propio, que cada vez, e sobre todo nas cidades grandes, esencialmente na Coruña, pois hai un maior colapso de vehículos. En canto ás propostas que aquí se fan, desde o Grupo de Goberno, evidentemente que estamos de acordo, porque moitas delas xa foron debatidas, e algunhas que son importantes por unha cuestión que está a ocurrir, bueno, sempre estivo a ocurrir, pero agora parece que se agrava un pouco, que son os accidentes que se producen en horarios de ocio, esencialmente nocturnos, e que o autobús do noitebús era un elemento importante a hora de facilitarlle aos rapaces en estes horarios asistir a estes lugares de ocio sin ter o risco de ter un accidente grave. En canto ás propostas que de algún outro tipo de transporte, desde o Concello de Betanzos estáse a facer o transporte adaptado, que é un gran servicio que se está a prestar non só para o servicio de asistencia ambulatoria, sino para outras actividades, e así está recollido no prego de prescripcións técnicas do Servicio de Transporte. Nos o que vemos dificultade, e ao mellor, non sei se encauzado por este punto que aporta o Partido Popular, é o feito de establecer un transporte intermunicipal mediante un bus, se supón, para dar traslado en horario nocturno aos rapaces que en ese horario, e supoño que teria que ser en distintos horarios, poidamos ter unha demanda deste servicio. De todas maneiras, será unha cuestión a explorar e ver de que maneira se pode estudar esta proposta e se temos a capacidade e a competencia para podelo desenvolver. Calquera das outras propostas nos parecen adecuadas e manifestamos a noso voto favorable. En canto a esta, a verdade é que temos dúdas de que maneira se pode prestar este servicio con a demanda que hai ou que poida haber nos lugares, esencialmente nas zonas rurais do Concello, xa que son núcleos de población bastante pequenos e con, non sei hasta que punto pode haber unha demanda do servizo e que sea evidentemente eficaz. De todas maneiras, a moción en si mesma votarémola favorablemente e veremos de que maneira artellamos ou de que si realmente este servicio vemos que ten unha viabilidade, nada máis. Voceiro nacionalista. Ben, vamos ver. Empezando polo final, polo problema co do noitebús. Básicamente a moción di dúas cousas clarísimas na parte dispositiva, que é pedirlle á Xunta que recupere o noitebús como alternativa de transporte colectivo nocturno, nin sequera vinculado a lecer nocturno, as áreas de copas, nin sequera vinculado a rutas de movida, como transporte colectivo nocturno. E dentro dos deberes, por decirlo algún xeito, que se pide ao goberno local que fagan, é propoñer aos entes supramunicipais nos que está integrado Consorcios Mariñas a área metropolitana, e nos incluímos os concellos da nosa comarca, precisamente polo movimento que se dá en torno á nosa cidade, propoñer buscar alternativas de transporte público, poñer en marcha políticas comuns. Obviamente, se a competencia de transporte intermunicipal e da Xunta terá de ser coa Xunta. O sea, estes dous acordos que están pedindo que se senten a falar en serio do problema das carencias de transporte colectivo público, neste caso, vinculadas á mocidade. Por iso me facía un pouco de gracia que me falaran do transporte adaptado, porque efectivamente transporte público, pero non ten moito a ver realmente ca problemática da mobilidade no eido xuvenil, que era un pouco e é un pouco o motivo desta proposta tal cual.
Nós entendemos que as medidas que favorezan a mobilidade segura da mocidade están incluídas de algún xeito coa redacción que nos pasou a nosa organización xuvenil. En tanto, xa digo, se piden todo tipo de medidas colectivas, si esta ou outra pode ir dentro, quedan aí, pero quero decir, este acordo tan laxo, tal como está redactado, en todo caso entendo que non, do que se di non achega nada en concreto. A explicación si puxera o acordo, buscar algún tipo de acordo con organizacións de taxistas, como vostede explicou, pois entendo que sí, pero acordo tal cual está redactado non engade nada que non estea realmente na parte dispositiva da moción tal e como está proposta. E nese sentido, pois, con esa redacción en concreto, perdonen, igual estou moi espeso, levo moitas horas seguidas e xa non me dá concentración para máis, pero con este acordo tal e como está, non miro nada que non estea nos acordos que nos plantexa a nosa organización xuvenil Galiza Nova, e deixo a moción tal como nos la pasaron. Non obstante, si fora outro, pois outra cousa sería. E agradezo o voto favorable de quen así o manifestou, e máis nada. Voceiro de Betanzos en Común. Voceiro de Betanzos Novo. Voceiro do Grupo Popular. Nada, simplemente por aclaración. Vamos a ver, é un acordo xenérico que pode vincular as medidas que favorezcan. Eu, cando falei do tema de colectivo de taxista, é un exemplo que poño, quer decir, non sei se teñen esa medida ou outra que se poda planificar. Eu falo dun exemplo que podría ser, non sei se será ou non, por eso non o manifesto tal. O sea, o que manifesto neste acordo que se lles dá a maiores, por enriquecer simplemente tal, pois é iso que, sabendo que seguramente vostede tamén o sabe, incluso a súa organización de Galiza Nova tamén sabe que hai datos municipios onde non é posible o tema de autobús pola pouca demanda. Entonces, aí, neses sitios onde non haxa este tipo de transporte, pois mirar outro tipo de medidas que sí que podan favorecer, pois que ainda que sexan 2, 3, 4 rapaces que poidan ter un servicio similar a este, evidentemente complementado con outra serie de medidas. Ese é o fin do acordo, non vai máis aló. Xa lle repito, o exemplo que puxen co tema do colectivo taxista é un exemplo que valoramos nós, pero vamos, que non é algo que fora xa plantexado, simplemente eso. Votaremos favorablemente igual a moción. Voceiro propoñente. Nós entendemos que non aporta, pero por nós que non sexa que non vaya ao acordo. Daquela entendo que Sí, inclúe xa a maiores Sí, como un outro punto adicional. como un punto adicional. Moi ben, pois señor secretario, que se someta a votación con este punto adicional proposto polo Partido Popular. Sométese a votación o punto 10º, moción do BNG sobre transporte público. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Punto seguinte.